Bo día a todos e a todas, bo día, señora conselleira. A verdade é que comeza mal esta lei cando xa non só se minte na exposición de motivos e na explicación de ausencia, sino cando se minte directamente dende ese estado para xustificar a lei. O señor Goldar afirmaba que unha sentenza tumba unha lei e que, polo tanto, o que está facendo o Tribunal Supremo é socavar a capacidade legislativa desta comunidade. Pero que iso non é certo. Nesa sentencia en ningún caso se fala da lei, se fala dunha resolución que é de ámbito menor que unha lei, que é a que inicia a prórroga destas concesións e é a que incumple a normativa do conxunto da Unión Europea, que, por certo, se aprobou un mes despois da lei, cando todos sabíamos que esa normativa xa iba a facer que a lei non se pudese desenvolver cunha resolución así. Por tanto, é lamentable que nun texto legislativo se comece cun preámbulo onde se engana e se di unha mentira e unha falsidade. Por tanto, o noso grupo, con dificultade, poderá aprobar unha lei que minte directamente no seu texto escrito. Estamos ante unha nova excusa do Partido Popular, que ademais quere aquí hoxe esconder baixo unha maraña de boas palabras e de referencias a cuestións que nada ten que ver co que hoxe se ven a debatir, non? Por exemplo, se di que isto é para garantizar a estabilidade do emprego de 5.000 persoas. Moi dificilmente se vai a garantizar a estabilidade desta norma cando vostedes, cando falan, por exemplo, dos pliegos das futuras concesións, en ningún caso falan da obrigatoriedade de subrogación dos traballadores, nin falan das condicións laborais dos mesmos. Eso sí, falan das condicións das empresas e das melloras para as empresas, pero nunca da situación dos traballadores. E o que xa é absolutamente inaceptable é que nos falan de que ese plan de modernización, que tamén foi suspendido por esa sentencia, pretende modernizar tecnolóxicamente o noso servicio de viaxeiros por estrada. Vostede viaxou en autobús últimamente? Sabe como é a modernización dese modelo? Foi capaz vostede, non sei, de ir desde Ogrove a Santiago nun horario razonable, ou de trasladarse desde Lalín a calquera lugar de Galicia que non sexa a propia comarca de Deza en tempos razonables e ademais coñecer de antemán os horarios? Creo que vostede fala por falar ou fai como esa aplicación electrónica de inteligencia artificial de Apple que di calquera cousa según o que veña encima e que vai manexando palabras según veña a corresponder na situación, pero a realidade é que vostedes están enganando a cidadanía. Que queda daqueles tempos onde o señor Feijóo se presentaba ante a cidadanía como un bo xestor, como o mellor dos xestores posibles? A realidade é que non só non é un bo xestor, sino que foi capaz de condenar e destrozar o cativo estado de benestar deste país, que foi capaz de dinamitar a nosa economía, de incrementar a nosa débeda hasta cifras non coñecidas antes polos galegos e por galegas e ademais de condenarnos a unha situación económica francamente lamentable. E, unha vez máis, ten que tramitar unha lei exprés para solventar unha auténtica aberración e unha cafrada feita polo propio goberno, como xa pasou coa lei do solo, que foi incluso enmendada antes de estar en vigor, non? Son cuestións do que demostran que eses bos xestores que son o Partido Popular en realidad non son bos xestores, son vostedes en realidade unha axencia para garantizar os negocios dos amigos. Todos sabemos o que acontece ao respecto do monopolio deste tipo de infraestructuras, deste tipo de servicios, como ben se dixo por parte do Grupo Mixto, pero a verdade é que podemos esperar dun presidente acostumado a pasear con narcotraficantes e que despois é incapaz de recordar onde estuvo con eles, salvo aquela cuestión de que sabía que había neve? Parece ser que o noso presidente é tan incapaz de recordar as súas vacacións como vai ser capaz de recordar que se incumple a normativa en cuestións como o transporte de viaxeiros e, neste caso, unha normativa europea de obligado cumprimento. Por tanto, non estamos falando ni siquiera dunha lei para actualizar o transporte público galego. Vostedes se chaman así e plantexan que é unha lei para actualizar, modernizar o transporte público galego, pero é mentira. E tampouco é urxente. É unha lei que o único que se fai necesaria pola súa incapacidade para xestionar e para legislar correcto e conforme a norma. E unha lei que, ademais, é obrigado traer aquí pola súa incapacidade e pola súa decisión de tratar de prorrogar dunha forma irregular o conxunto de concesións dese monopolio que todos coñecemos a quen corresponde e a quen non. Por tanto, nin é unha lei urxente, nin é unha lei necesaria para o país. É unha lei necesaria pola incapacidade dun goberno que minte incluso na súa declaración de urxencia e no seu preámbulo no conxunto da lei. A realidade é que actuacións vai a solventar esta norma ao respecto da situación actual. Vostedes, incluso non fai moito tempo, nesta mesma Cámara se debatía unha moción que plantexaba nun dos seus puntos resolutivos que era necesario establecer unha norma para solventar a situación.
E o señor Goldar compareceu nese mesmo pleno a decir que esa solución era ineficiente e que non era adecuada e votou en contra desa proposta que decía que se fixera unha lei exprés intermedia mentre non se resolvía a situación. Eu lle pregunto, si vostedes consideraban que esa solución era ineficiente, que non daba solución á realidade que se estaba plantexando, como é que hoxe nos trae unha norma que en realidade é eso, unha lei intermedia que plantexa o único nunha parte do seu articulado dar esa solución legal a unha irregularidade cometida por este goberno. Nos preguntamos cal é esa situación. Tamén nos preguntamos se vostedes van a ser capaces de mudar desa lei a inconcreción ou a falta de verdade que se plantexa ao respecto de que se fai para tratar de cumprir o Regulamento 1330/2007 e en base a unha sentencia que anulaba unha lei. E repito que a sentencia non anula a lei, senón unha resolución feita con posterioridade á entrada en vigor dese regulamento. Por tanto, vostedes o único problema que tiñan era que querían garantizarlle a unhos concesionarios durante moitísimo máis tempo a explotación dese servicio e fixeron unha norma irregular e agora nos traen un parche que non soluciona ningún dos problemas, eso sí, lle garantiza cando menos durante 2 anos que esta situación vai a continuar para eses concesionarios. E vostedes ademais din aquí hoxe que van a tratar de utilizar a norma para mellorar a calidade do servicio. E nós lle decimos, como se vai a mellorar a calidade do servicio se nese anexo onde se fala do plan de transporte público nos seus contidos se esquecen cuestións tan importantes como as que nós consideramos que debe ter un plan deste tipo, non? Obxectivos. O primeiro que debe ter este plan é un esquema de financiación, en como se vai a financiar esa situación ou esas melloras que vostedes plantexan. Cal é o marco metodolóxico para a elaboración deste plan, salvo que vai a ser elaborado pola Xunta e sometido á consideración do Consello Galego de Transporte. Cales son os procedimentos para, digamos, que ser capaces de ter capitais e ingresos adicionais para mellorar unha situación que a día de hoxe permite decir que Galicia non está conectada por transporte público, salvo aquelas grandes vilas que podan estar no eixo atlántico, pero que fora deso non hai ningunha situación. Cal é a normativa tarifaria ao respecto deste plan? Cal vai a ser a proposta concreta para esa normativa tarifaria? Se esa normativa tarifaria vai a atender a situación económica deste país e vai a ser capaz de que calquera persoa teña acceso ao transporte público. Por lo tanto, a un transporte universal que a día de hoxe non existe neste país, donde non hai universalidade no transporte, que solamente é accesible para aqueles que se as poden pagar. Como se van a implantar esas novas tecnoloxías ás que usted fai referencia na súa exposición, pero que en cada un dos puntos que desenvolven ese plan de modernización non aparece reflectido na súa lei a necesidade de implementar que as novas tecnoloxías, digamos que estean presentes nesa situación. Dende logo tampouco hai ningunha referencia a como este plan vai a permitir que sea sostible medioambientalmente, porque dende logo un país donde se erradicou o transporte de cercanías de viaxeiros a través de ferrocarril, donde se eliminou, por exemplo, o transporte entre as rías de forma marítimo, donde se está eliminando todo tipo de transporte colectivo, se creen vostedes que o transporte público de viaxeiros por estrada vai a ser unha solución medioambientalmente sostible, dende logo nós creemos que non é así. E desde logo hai un punto que non está contemplado na norma e que dende logo para nós é algo absolutamente claro e necesario, sobre todo co incremento da siniestralidade que se ten dado últimamente no conxunto de transportes colectivos por estrada. A seguridade. Non contemplan vostedes no plan de modernización ningún análisis dos sistemas de seguridade e de como se implementa de tal forma que esta seguridade sexa unha situación a ter en conta no conxunto do plan. Por lo tanto, estamos ante unha chapuza do goberno do Partido Popular. Os vos xestores convertidos en chapuceiros, que é o que fai o Partido Popular. E por que se fai unha chapuza? Pois simplemente pola premura, pola necesidade de establecer unha norma que dé garantía de negocio a aqueles que son amigos ou están ao carón do Partido Popular. E se eso significa poñer en risco o conxunto do sistema, se eso significa deixar nun limbo os traballadores e traballadoras e, sobre todo, incrementar a inseguridade dos viaxeiros e acabar con que en Galicia exista un plan de transporte universal, dende logo a vostedes lles dá igual, porque o seu único objetivo é garantizar o negocio dos de sempre, e neste caso os de sempre son persoas que están sendo encausadas por diversos delitos. A realidade é a que é, por lo tanto, eu espero que na súa segunda parte nos poda explicar como vai a dar contido a esas cousas que vostede plantexou nese anexo do plan de transporte público de Galicia, que non está recollido na norma, donde determina as cuestións que como mínimo debe recoller, e nesas cuestións que como mínimo recoller ningunha das que vostede plantexou. Por lo tanto, máis nada, moitas gracias, espero que sea capaz de aclararnos algunha destas cuestións. Gracias, señor Fajardo.